inauguración desta estación Daniel Castelao, están debuxando pois un futuro moi propicio para Compostela e para a nosa veciñanza, dotando de infraestructuras que son absolutamente necesarias, infraestructuras imprescindíveis. Aparte deste espazo, deste magnífico espazo que hoxe inauguramos e que mañá comezará a funcionar, esta estación serve de maneira moi importante tamén para cohesionar barrios de Santiago, para unir o barrio da Pontepedriña co Ensanche, un elemento fundamental que crea cohesión territorial, aparte de gañarmos pois unha praza pública, 1.500 metros cadrados de praza pública importante tamén. Quero agradecer antes de máis nada toda a amabilidade, toda a disposición, todo o traballo e todo o esforzo de todo o persoal de Adif, que durante todo este tempo foi falando connosco, comentando co Concello pois cales eran as posibilidades, como se estaban facendo as cousas e informándonos sobre este proxecto. Empiezo reconociéndoles que, desde luego, para mí es un placer estar en Santiago de Compostela y visitar Galicia de nuevo, porque cuando visitamos Galicia, pues yo creo que traemos noticias positivas, noticias importantes. En este caso, yo creo que incluso podemos calificarlo, como ha hecho la alcaldesa, de histórica. Yo siempre he pensado que cuando llega el ferrocarril o cuando llegó el ferrocarril a una ciudad, a un territorio, aquello debió ser una gran fiesta, porque era, por supuesto, la modernidad, era la mejora de la movilidad, pero sobre todo yo creo que era una ilusión del futuro que aguardaba, ¿no? Bueno, pues esa histórica llegada del ferrocarril, hoy día, con la renovación de las estaciones, digamos, renueva ese mensaje, ¿no?, positivo de modernidad, de mejora de la movilidad, pero también de elemento transformador desde el punto de vista social, económico y urbano. Y algunas cosas sobre eso ha mencionado la alcaldesa, que yo creo que son importantes.